Benvidos ao repaso que estamos facendo aos internacionais absolutos de España nos últimos anos. Na primeira parte deste vídeo falábamos dos internacionais de finais do século pasado. E agora vamos xa cos internacionais deste século, do século XXI. Neste caso empezamos tamén, como na outra ocasión íbamos un poquinho por tandas, pois aquí tamén vamos por outra tanda de xogadores que máis ou menos coincidiron no mesmo tempo, pois sendo internacionais. O Celta no ano 2000-2001, nesa época, vivía un dos seus momentos máis álxidos da súa historia. É dicir, un equipo que estaba arriba, pelexando por títulos, pelexando por estar en as últimas eliminatorias das competicións europeas, e obviamente eso permitíalle contar con bons xogadores que ademais chamaban a atención lóxicamente do seleccionador español, que neste caso era José Antonio Camacho. José Antonio Camacho fixera debutar primeiramente a Michel Salgado, a Sánchez, dos que falamos outro día, e neste primeiro ano do século faría debutar tamén a varios xogadores, entre eles Cataña, por exemplo, que, bueno, Cataña o hispano-brasileiro que veo do Málaga, o fichaxe máis caro da historia do Celta, é un dos que máis persoas congregou na súa presentación ata o día de hoxe. Está máis ou menos igualado con Rafinha. Para que vos fagades unha idea da expectación que levantou aquel xogador cando fichou no Málaga, desde logo fixeron moi ben. No Celta tuvo tamén boas tempadas, hai que reconocerlle ese mérito. E, bueno, pues no ano 2000 xogou 2 partidos internacionais con España, non marcou ningún gol en ningún deles. Camacho pues deulle unha oportunidade, unha alternativa, e, bueno, pues non tuvo unha estancia moi longa na selección, pero, bueno, conseguiu ser internacional absoluto con España, que non está nada mal. E a verdade é que méritos non lle faltaron, porque o fixo aquí en Vigo, e xa digo, tuvo anos moi bons. Claro, evidentemente con Gustavo López por un lado, Carpín por outro, poniendo de centros, pues todo é máis doado, e cando non estaban eles aparecía en Mostoboy para darlle un paseo pé e axudarle, non? Pero en todo caso meritorio o que fixo Cañizares. Algún desos pases pola banda esquerda non era de Gustavo López, sino que era de Juanfran. Juanfran foi outro xogador dos que viñeron de Valencia. A verdade é que de Valencia chegaron xogadores moi interesantes. En esa época en concreto chegaron grandes xogadores ao Celta. Un deles foi Juanfran. Juanfran era un lateral esquerdo moi profundo, que chegou a ser tamén internacional absoluto con España, e, bueno, además tuvo certa relevancia, digamos, porque Juanfran xogou o Mundial de Corea e Xapón no ano 2002 e foi 11 veces internacional con a selección española. De feito, en aquel momento era o xogador que máis veces fora internacional vestindo a camiseta da selección española. Juanfran, un xogador que tuvo unha saída fea do Celta. Digo fea porque era un xogador dos que máis se esperaba que non abandonase o barco. De feito, no ano 2004, cando o Celta descende a segunda, hai unhas declaracións xusto ao rematar o partido nas que con vaguas nos ollos pois di que el non se vai a ir, non? E, bueno, uns días despois anunciase que se vai traspasado. E, bueno, co paso dos anos el tratou de explicar a situación, que, bueno, que o diñeiro do traspaso pois lle viña ben o Celta, que, bueno, en fin, nunca sabremos exactamente que pasou, pero o certo é eso, que decepcionou, eso sí que é algo que non se pode negar, decepcionou a gran parte da afección. E, bueno, a día de hoxe sigue vendo por aquí. Este ano pasado nos amistosos de Melgaso, por exemplo, estaba no amistoso de Melgaso contra o Valladolid, e, bueno, pues por cuestións familiares soe pasar os veráns en Vigo, e como estaba sin equipo ano pasado, despois de deixar o Levante, pues, bueno, estuvo seguindo o Celta en aquel amistoso. Non sería o único internacional daquele equipo, xa que Juan Velasco, outro xogador lateral dereito tamén. Aquí en Vigo temos vos laterales dereitos, aínda que este importado. Este chegou de Sevilla, da cantidad do Sevilla, fichou polo Celta cando aquel Sevilla que formaba xogadores e os vendía a baixo precio, porque estaba iniciando a súa rampa de lanzamento hacia o gran equipo que é agora. Pois, bueno, tuvo que facer algún sacrificio, e onde les foi Velasco, non? Aparte que, bueno, Sevilla en aquel momento estaba subindo e baixando de primeira a segunda división. Velasco chegou a Vigo e, bueno, pues era un gran lateral dereito que tamén se marcharía co descenso a segunda de 2004, pero que antes de eso pues sería internacional en 5 ocasións, formando parte do equipo español na Eurocopa de Holanda e Bélxica. Non chegou a disputar ningún partido en aquela Eurocopa, pero formou parte da convocatoria de José Antonio Camacho. Esos 3 xogadores son os primeiros internacionais deste século. Non serían os últimos. O Celta tuvo un pequeno baixón a partir de aí,
inda que se clasificou para a Champions en 2003, é innegable que o equipo pegou un pequeno baixón a moitos niveles, acabou descendendo a segunda división en 2004 e regresou en 2000, bueno, o ano seguinte, 2005. Dous dos xogadores claves no regreso do Celta a primeira división foron Borja Oubiña e Ángel López. Esos dous xogadores seguirían no equipo en primeira división e serían, pois, evidentemente clave, non? Xa o eran en segunda división, en primeira mantiveronse como titulares e sendo moi bons. Ángel, lateral dereito, acertades. Outro lateral dereito na selección, neste caso cantera do Las Palmas. E Borja Oubiña, medio centro, cantera do Celta, cantera da Madroa. E outro produto da casa que chegou a ser internacional absoluto. En ambos casos, bueno, Oubiña disputou 2 partidos. Quizás a carreira de Oubiña na selección chegaría a ser máis longa. Daquela falábase de que ele o Raúl García, o que hoxe xoga no Athletic de Bilbao, pois eran as dúas alternativas que manexaba Luis Aragonés, que era o adestrador por entonces, para esa posición. Bueno, xa sabedes todos, a lesión, despois, bueno, nunca volveu a ser aquele Oubiña, por suposto nunca volveu a optar a selección española. Quen sabe o que sería a súa carreira se continuase no Celta ou se o Celta non descendese. En fin, é difícil de saber, pero o caso é que Oubiña disputou os 2 partidos con a selección española e Ángel chegou a disputar 5, deles 4 sendo xogador do Celta. Moi curioso ademais porque Ángel, cando o Celta descende a segunda en 2007, forzou o club para que o vendese. O Villarreal estaba moi interesado en el, había outros equipos, pero o Villarreal fundamentalmente estaba moi interesado en el, e o xogador pois aducía que quería seguir na selección española, que Luis Aragonés lle prometera que podía ir a próxima Eurocopa e que eso non podría facer o xogando no Celta. Aínda estando no Celta, foi convocado estando o Celta en segunda división, pero o amistoso que hai en agosto, que só hai a ver en agosto, para ese partido ainda non empezar a Liga, para ese partido foi convocado Ángel, sendo xogador do Celta en segunda división, insisto, é un amistoso, e posteriormente traspasado ao Villarreal, que era o seu desexo, e nas primeiras convocatorias sendo xogador do Villarreal non aparece Ángel na selección, o sea que de feito somente foi internacional unha vez máis co Villarreal, co cal a súa salida, digamos, ao Villarreal para seguir sendo internacional e xogar a Eurocopa pois non lle saiu ben, se era o seu obxectivo. Evidentemente a melloría deportiva de seguir en primeira división e a melloría económica de estar no Villarreal é innegable, pero ese non era o seu obxectivo. O seu obxectivo, según as súas palabras, era ir non ao Mundial, perdón, sino ao Europeo de 2008 e seguir sendo internacional. Ninguna nin a outra, pero no Celta deu un moi bon rendemento, foi xogador fundamental no ascenso e tamén nos 2 primeiros anos nesos 2 anos do Celta, un no que o Celta se clasifica para a UEFA e outro no que desgraciadamente acaba descendendo. Tras ese descenso, obviamente, pois produxose un pequeno parón, digamos, no que é o fluxo de internacionais, obviamente, non? Porque en segunda división non, digamos que non entras nesas quinielas, e co ascenso a primeira, pois bueno, só hai costar, falouse de Iago Aspas, falouse de Hugo Mallo, que no seu momento estuveron máis ou menos preto de alcanzar a selección, pero ao final sería Nolito quen en 2014 conseguiría o seu soño de ser internacional absoluto. En Nolito, no Celta fixo 3 temporadas maravillosas, que temos o recordo moi fresco, e obviamente era lógico que tiña que ir á selección. Debutou en un amistoso contra Alemania disputado precisamente en Balaídos, co cal o estadio de Balaídos para Nolito ten unha importancia especial, unha relevancia fora do común, porque aí se fixo internacional xogando co Celta e aí debutou, se materializou en ese debut contra Alemania, un partido discreto pola súa parte. Despois tardou en volver, estaba Del Bosque todavía, evidentemente no que é a selección. E xa o seguinte foi cando se foi consolidando ata chegar a ser titular no Europeo de Francia. No Copa de Francia no 16 foi titular, incluso chegou a marcar un gol, e Nolito batiu o récord de ser o xogador que máis veces vestiu a camiseta da selección española sendo xogador do Celta con un total de 13 ocasións. Posteriormente todavía xogaría 3 partidos máis xa como xogador do Manchester City e, bueno, ahora lembremos que na última convocatoria de Lopetegui non entrou, obviamente porque leva pues, prácticamente 3-4 meses sen xogar no Manchester City e, bueno, pues desapareceu da selección. Outro exemplo tamén de que a veces
irse ao Celta non é o mellor para ser internacional, non? De todos modos, o pabellón do Celta está representado con Iago Aspas, que de momento xogou un partido coa selección, foi ese partido en Wembley, no que ademais marcou aquele golazo tremendo, e obviamente pues, Lopetegui volveu a chamalo porque seguramente a día de hoxe o xogador español máis en forma, o xogador español ou dianteiro español, mellor dito, igual con o xogador español me pasa un poquinho, pero dianteiro español casi seguro, e obviamente ten que estar nesa selección, e eu creo que vai ter unha carreira longa na selección, e o mellor de todo, o que máis nos pode ilusionar é que moi dificilmente se vai ir Iago Aspas do Celta, así que podemos disfrutar da súa internacionalidade con calma, con relativa tranquilidade, sin pensar que non lo van a levar por eso, non? Pois nada, queremos que Iago Aspas tenha unha carreira, como digo, longa na selección, pero sobre todo no Celta, eso é o que máis me interesa a día de hoxe, pero bueno, tamén xa ten na selección seguramente sea bon para todos, e a vos desexarvos pois o de sempre, non? Que sexades moi felices. Recordade que seguimos con ese reto de 5.000 suscriptores antes de 2017, que cada día que pasa parece máis complicado, pero a súa vez motívanos máis para seguir traballando, que isto vos guste. Agradecemosvos moito as vosas palabras e desexamos que vos siga gustando daqui a un tempiño. O dito, sede moi moi felices.